Artigas Saúde fai un chamamento ás traballadoras e traballadores do Sergas a participar na folga convocada para o día 2 e 3 de novembro porque xa é hora de que este goberno e a Consellería de Sanidade nos devolva os nosos salarios roubados injustamente desde o ano 2010. O acordo que presentou o Sergas ao Comité de Folga é un acordo insuficiente, non recolle ningún compromiso, deixa aberta a negociación ao primeiro semestre do 2018. Non nos podemos fiar dun goberno e dunha Consellería de Sanidade que incumpre acordos asinados e publicados no DOGA e que, polo tanto, teñen carácter de norma. Tampouco temos ningunha garantía de que nos 2019 se vai a efectivizar o pago da carreira, xa que o único que se compromete é, se as disponibilidades orzamentarias o permiten, cumprir ese acordo de carreira. Mais, a día de hoxe é un acordo injusto, porque non temos garantías de que vaya a afectar a todo o persoal, fixo e temporal.